Madalena Moreira foi asasinada no Porriño pola súa parella. Recibiu 3 tiros, un na cabeza e 2 nas costas. María Judith Martins foi degolada polo seu marido na súa vivenda na cidade da Coruña. A Ana Belén Varela, o seu home pegoulle 3 tiros polas costas, na súa casa e diante dos seus fillos. Elas xa non poden falar e necesitan que falemos por elas. No que vai de ano, 3 mulleres asasinadas, na última década 45. Eu pregúntolle, señor Feijóo, cal sería a resposta da Xunta se en vez de falar de mulleres falásemos de 45 deputados ou futbolistas asasinados? Estou segura de que se poría todo patas arriba. Pero, lamentablemente, a manada non son só 5. Hai moitas manadas. Hai manadas na xustiza, hai manadas na política e hai manadas nas institucións que tamén exercen violencia contra as mulleres. Por iso temos que alzar a voz, temos que falar por elas. Temos que falar por elas e denunciar que o que está pasando é un feminicidio. Temos que falar por elas, por esas 55.000 mulleres que nos últimos anos puxeron denuncias por violencia de xénero. Temos que falar para denunciar que cada semana hai 3 denuncias nos xulgados de violación. E temos que falar por todas as mulleres que sufren violencias machistas. Digo yo claramente, sentímonos agredidas cando o seu goberno boicotea o 8M. Sentímonos agredidas cando votan non a dedicar 1 de cada 100 euros para loitar contra a violencia de xénero. Sentímonos agredidas cando recortaron as axudas ás mulleres vítimas de violencia de xénero. E sentímonos agredidas cando incumplen a Lei de Violencia de Xénero e os acordos deste Parlamento. Sen vontade política e sen máis recursos non vai ser posible avanzar. Estamos falando da vida das mulleres, do noso dereito a ser libres e a vivir sen medo. E hoxe traemos a este Parlamento 4 propostas. Primeiro, destinar 100 millóns de euros para loitar contra a violencia de xénero, porque, señor Feijóo, ten que levantar este veto. Estamos falando da vida das mulleres. Segundo, cumplir a lei, empezando por darlle asistencia psicolóxica ás mulleres que sufren violencia de xénero en atención primaria, porque hoxe o 90% das mulleres que denuncian non reciben ningún tipo de apoio psicolóxico. Terceiro, poñer en marcha unha unidade específica en materia de violencia de xénero adscrita á Dirección Xeral de Xustiza. E cuarto, máis axudas para as mulleres. Propoñemos que se aumente un 30% as prestacións que reciben as mulleres vítimas de violencia de xénero e que se suba o umbral para poder recibir esas axudas de 800 a 1.000 euros mensuais. Só se trata de botar abaixo os seus recortes. Señor Feijóo, advertíalle ao principio da miña intervención que hai moitas manadas, que hai manadas na xustiza, que hai manadas na política e que hai manadas nas institucións. Demostre que vostede non forma parte de ningunha delas. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Señor Feijóo, é curioso que a vostede lle indigne a denuncia que formulamos neste Parlamento e non se rasgue as vestiduras cando neste país nos últimos anos morreron 45 mulleres e cada día 16 teñen que ir aos xulgados a poñer denuncias. E, efectivamente, claro que hai manadas neste sistema. O acaso non o vemos nas sentencias xudiciais? Acaso non o vemos cando hai gobernos que boicotean o 8M? Acaso non o vemos cando hai políticos do Partido Popular que se atreven a afirmar que as mulleres son como as leis que están para violalas? Ou acaso non o vemos cando se minusvalora e se intenta decirnos que non pasa absolutamente nada e que o seu goberno xa está facendo todo o necesario? Mire, alá vostede co que queira decir e coas valoracións que queira facer do pasado. Pero a primeira vez que houbo unha lei contra a violencia de xénero neste país foi grazas ao impulso do goberno bipartito, porque o seu goberno decía que non facía falta. A primeira vez que se puxeron en marcha
medidas e recursos económicos nos orzamentos nun programa para loitar contra a violencia de xénero foi con ese goberno bipartito. E mire, a nós o que nos indigna é que estén incumplindo esta lei e que pase absolutamente dos problemas gravísimos que se siguen producindo. Así de claro hai que dicilo. Esta lei di que as mulleres teñen dereito á atención psicolóxica en atención primaria. Dio esta lei, levan 10 anos incumprindo. O 90% das mulleres deste país que denuncian non teñen apoio psicolóxico. Está vostede disposto a cumplir a lei? Sí ou non, é o que ten que decirnos, señor Feijóo. Vostede ven aquí e dinos que é suficiente con ese incremento de recursos que hai do Estado. Nos decimos que non, que o Goberno galego ten que facer un esforzo maior, porque hai mulleres que sufren cada día a violencia e que necesitan ter máis recursos, máis apoio e que o que hai é absolutamente insuficiente. Desde logo, señor Feijóo, fixemos de aquí 4 propostas. E eu o que lamento é a súa frivolidade de nin tan siquiera ser capaz de valorar e poñer en marcha algunhas desas medidas, por certo, que formaban parte dos acordos que suscribimos neste Parlamento. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Pontón.